A Centola regresou ás lonxas da comarca, onde abriu a campaña en parte de Galicia e en Ribeira comercializáronse 3.780 kilos e tiveron un prezo máximo de 22 euros e unha media de 11. Onte non só arrancou a campaña do Percebe en Aguiño, senón que tamén foi o primeiro día da Centola nas Rías Baixas e no litoral ata a Estaca de Bares, xa que en Lugo agardarán a final de mes para darlle máis marcha ao recurso de medrar. A xornada inaugural deixou cifras positivas na lonxa de Ribeira. O primer día de venta, as embarcacións tomaron o tope todas. Empezamos bastante ben, os precios non estuveron nada mal, a 22 euros a primeira, sacando precios medios de 11, o sea que está ben, así que para ser o primer día non está nada mal. Cupos diarios que están fixados neste inicio de campaña de 35 kilos por embarcación e por tripulante, e onde os profesionais puderon facerse co tope fixado. Debido tamén un pouco ao tempo como está, contamos con 42 embarcacións que se dedicaron á Centola e tuvemos en total na venta uns 3.780 kilos. A pesar de ter esta data establecida para arrancar a campaña da Centola nesta zona, xente vencellada ao sector considera que non é a ideal para a especie. Aparte de que quizás habría que esperar ao mellor a primeiros de diciembre para abrir a Centola, porque non está no seu momento ótimo, ainda que este ano parece que ve un poquinho adiantada, que parece que está mellor que en outras ocasións, pero bueno, a ver o que dura, porque non se fala de que vai a durar moito. Ainda que hai razóns para apostar por iniciar a captura da Centola nestas datas. Supoño que será para intentar dar servicio a todos os mercados e que todos os consumidores poidan chegar pois a ter un marisco antes do Nadal e poder así pois congelalo. A lonxa do Grove foi a que rexistrou o prezo máis elevado nas poxas de Centola, 35 euros o kilo, unha diferenza de máis de 10 euros co valor máximo que tivo na de Ribeira. Eu penso que é un pouco de publicidade, penso que vai un pouquiño aí enfocado o tema, pois o resto, bueno, non sei, o Grove ten a fama. As malas previsións meteorolóxicas protagonizarán as vindeiras xornadas, polo que hoxe non chegou moito recurso á lonxa de Ribeira, nin se agarda que o faga nos seguintes días. Hoxe non vai haber prácticamente nada, o peixe que lle pode haber no medio dos aparellos da Centola, porque os únicos que saliron ao mar foron os da Centola, nada máis. Nin os do pulpo saliron, si saliron os ameixeiros, e bueno, non me gustaría a mí encontrarme ahora mismo no mar con a situación que está ahora mismo. Algo que seguramente se repita nas seguintes xornadas nas que as embarcacións permanecerán amarradas polas malas previsións meteorolóxicas.